Aprendiendo a convivir es una experiencia de educación para la ciudadanía global realizada en las etapas de educación infantil y primaria no centro escolar más grande de Galicia. O centro educativo es un colegio de infantil y primaria situado en un concello semiurbano y muy industrializado, con más de 1000 alumnas y alumnos. O perfil demográfico es muy diverso, o que ayuda a enriquecimiento de aprendizaje. Defende un modelo educativo baseado en el diálogo y la convivencia y forma parte de dos redes: la Red de Escolas de Amnistía Internacional y la Red de Escolas de UNESCO. O objetivo principal de la iniciativa es fomentar no alumnado un espíritu crítico y una actitud proactiva para acadar un mundo más justo, inclusivo y tolerante. Así, en esta experiencia, los objetivos de educación para la ciudadanía global que se trabajan son los siguientes: recadar fondos, ya que se realizó una ayuda de material ante la situación crítica de familias de Mozambique, e otra para recadar fondos para proyectos de educación, supervivencia y protección de menores víctimas de conflictos armados. Visibilizar una realidad problemática a través de dos propuestas, donde se trabajaron los estereotipos sexistas no eido da publicidade, los contos y las películas. E otro, dando a conocer mujeres relacionadas con mundo STEM. Buscar a incidencia política, realizando acciones para denunciar injusticias, como escribir postais a presos y presas de conciencia manifestando solidaridad. E aproveitando o cumio do clima, o alumnado manifestouse a través do envío das súas peticións. Impulsar accións concretas. Realízanse diferentes actividades para mellorar a tolerancia e o respeto ás diferencias, dada a gran diversidade existente no centro educativo. Realízanse en colaboración con organizacións non gobernamentais, a través de formación de alumnas e alumnos mediadores e mediadoras, a través de obradoiros, monicreques, cine, novelas e series. A través destes objetivos podemos ver as dimensións da educación para a cidadanía global traballadas: a sensibilización, xa que a través de accións puntuais e a curto prazo buscan visibilizar realidades problemáticas como a desigualdade de xénero ou a pobreza; formación, xa que se pretende comprender as problemáticas do propio centro e poñer en marcha accións formativas e actuacións directas para a mellora, a través de grupos de mediación; incidencia política e movilización social, mediante a interlocución con representantes públicos e a través de manifestacións; investigación, realizando análise de estereotipos de xénero nos medios de comunicación. Os contidos de educación para a cidadanía global traballados foron diversos. Aprendeuse sobre medio ambiente, sustentabilidade, consumo responsable, sobre dereitos humanos, sobre cultura de paz e resolución pacífica de conflitos, sobre igualdade de xénero, coeducación e como loitar contra a violencia de xénero, sobre a pobreza, a desigualdade, a exclusión social e a xustiza social, e tamén sobre temas relacionados coas migracións, os refugiados, as relacións norte-sur e a educación intercultural. Estes contidos traballanse a través de diferentes metodoloxías: de enfoque globalizado do contido mediante unha aprendizaxe baseada en proxectos; de enfoque horizontal a través da aprendizaxe cooperativa; de enfoque experiencial a través de obradoiros e saídas; e de enfoque conceptual a través de charlas. As accións que se levaron a cabo foron tanto a nivel de centro como de aula, e tanto de forma puntual como a máis longo prazo. Moitas das actividades incorporáronse ás dinámicas das aulas, integrando os contidos da educación para a cidadanía global cos contidos curriculares das distintas áreas e traballando as distintas competencias. En torno ao proxecto Desplastifícate, que nace na Rede de Escolas asociadas a UNESCO, levanse a cabo distintas accións, como recreos Residuos Cero, que parte do colectivo Teachers for Future, e pretende concienciar ao alumnado, ás familias e ao profesorado da eliminación de plásticos dun só uso nas merendas. Faise unha labor de sensibilización coa difusión de vídeos, publicacións nas redes sociais do centro e enchendo o colexio de cartéis chamando a mobilización.
Tamén se elaboran rexistros de cada unha das aulas cos plásticos utilizados, para ver como ía descendendo o seu uso. Participase en diversos programas de reciclaxe e reutilización, con recollidas de bolígrafos, rotuladores, que se envían ao punto que TerraCycle ten en Ferrol e en Betanzos. Tamén se colabora na campaña de reciclaxe de móviles Mobilízate pola Selva, do Instituto Jane Goodall, a través da que se fan visibles as consecuencias que ten a excesiva demanda de coltán e outros minerais en países produtores como a República Democrática do Congo. Como sabemos, a extracción destes minerais é causante de guerras polo control das minas, deforestación, contaminación e matanzas de animais en perigo de extinción como gorilas e chimpancés. Tamén se levaron a cabo actividades diversas con motivo da Semana do Clima, manifestacións de protesta pola situación do Mar Menor e peticións aos gobernantes con motivo do cumio do clima. Ademais, no centro realizanse actividades interesantes en torno á horta e á vermicomposteira. As accións pola igualdade de xénero e contra a violencia de xénero foron varias e vertebráronse alrededor do proxecto Creando Igualdade, a partir do cal se analizou o sexismo en contos, publicidade, películas, reflexionando, debatendo e creando novas mensaxes. Tamén se participou no concurso Visibilízalas, dando a coñecer mulleres do mundo STEM. Fíxose un poemario co traballo de mulleres poetas, con códigos QR para topar vídeos do alumnado recitando os poemas. E realizáronse numerosas actividades de creación de mensaxes reivindicativas con motivo do Día contra a Violencia de Xénero. En canto ás accións relacionadas coa convivencia, a cultura de paz e a educación intercultural, destaca o proceso de formación e creación de equipos de mediación, nos que o alumnado intercede na resolución de conflitos. Tamén destaca a experiencia Compartindo Noso Tempo, na que se levaron a cabo visitas e actividades conxuntas coa Residencia de Terceira Edade do Concello. E obradoiro levado a cabo pola ONG Mestura, co título Vivimos e Convivimos, co que se busca mellorar a tolerancia e o respeto ás diferenzas, presentando situacións abusivas e reflexionando para xerar actitudes máis tolerantes. Finalmente, mencionar accións solidarias como participación no proxecto Sementes da Maña, co que se busca axudar as rexións máis desfavorecidas de Mozambique. A colaboración na campaña de Save the Children marca páxinas solidarios, coa que se dá visibilidade á situación das nenas e nenos refuxiados e faise unha recadación de fondos coa creación de marca páxinas. Ou a participación no concurso do Banco de Alimentos Rías Altas, na súa campaña contra a fame e o despilfarro de alimentos. A avaliación do proxecto Aprendendo a Convivir implica varios procesos nos que se teñen en conta tanto as aprendizaxes do alumnado como a reflexión conxunta sobre o desenvolvemento e resultados das accións postas en marcha. É unha avaliación encamiñada á mellora, da que forman parte os diversos produtos finais creados polo alumnado a partir das diversas accións realizadas.